Casa Grande de Tribes. Agustín Vázquez. Feira do Viño do Ribeiro. Ás veces a arquitectura cobra alma e aparécesenos animada e loita pola supervivencia. Así sucede coa Casa Grande de Tribes. Naceu con vocación rural alá polo século XVII. Pero a vila caeu sobre o pazo que, contra o seu gusto, se converteu en animal urbano. Logo chegou o progreso. A estrada devorou as súas adegas e cortes, pero o xardín permaneceu frondoso e húmido. É o símbolo dunha resistencia desesperada ante o avance do formigón e do cemento. Xa antes, a Casa Grande de Tribes tivérase que render ao inverno Montaraz da Bisbarra. No século XIX, o corredor aberto que rodeaba o seu patio vestiuse de cristal. Así viron a luz as galerías. Hai pouco máis dunha década comezou a última grande aventura para este pazo. A capacidade de adaptación da Casa Grande de Tribes fúxose a proba nun proceso que transformou este castelo en hospedaxe, afortunadamente con éxito. Pois no ano 88 empezamos as obras, no ano 89 comezamos a funcionar e fomos unha das 3 primeiras casas de turismo rural de Galicia. A decisión de iniciar esta actividade, na cual nos nunca habíamos pensado, nin tiñamos idea, foi por arranxar a casa, que, como xe decía, estaba completamente en ruínas. Foi un xeito de arranxala e conservar un pouco o carácter. As cicatrices do vivido repártense polas estancias da casa. Neste salón houbo un pombal. Escríbeno nas paredes os ocos dos niños. Malia todo, un pouso de paz instalouse polos recantos. Quizáis emane do contorno privilexiado. Aquí a zona de Tribes, fundamentalmente, a xente ven no inverno pola estación invernal de Cabeza Mazaneda e despois no resto do ano pola Ribeira Sacra e pola zona da montaña. Os encoros tamén ven moita xente a facer deportes de auga, ainda que non están moi organizados, pero a veces precisamente o encanto é que non estén moi organizados e que ainda se podan atopar espacios semisalvaxes. Un pazo rural nun núcleo urbano que nos oferta a aventura máis confortable. Unha paisaxe de contrastes nos confíns da Galicia meridional. O pobo de Niño da Águia na provincia de Ourense é un dos núcleos tradicionais do Oleiros en Galicia. Como ocorre con moitos oficios artesanais, xa van quedando poucos. Pero Agustín Vázquez segue a sacar o mellor do seu torno. Paga a pena roubarlle uns minutos para coñecelo a él, o seu traballo e a historia que os une. Porque é a historia dunha loita por entrar no futuro sen esquecer o pasado. E, bueno, aquí, agora en Niño da Águia, pues quedamos 7 alfarerías. Eu recordo que cando eu aprendín no pueblo eran a generación de meus pais, toda a xente que hoxe pode ter 80 anos, 70, xente moitos, eses, o 90% eran oleiros, eran todos alfareiros, non? Eu, concretamente, estou intentando recuperar toda aquela alfarería tradicional, aquelas pezas, aquelas 25 ou 22
vaixixas que utilizaban para uso doméstico nas súas casas. E nós, o que dixen antes, aquí en Niño de Águia temos un color que se distingue de todas as alfarerías de España, que é un color amarelo, que xa veredes despois como está aí cocido, e é color do propio barro. Na súa tenda, Agustín vende as pezas tradicionais da olería de Niño de Águia, pero tamén outras que o afastan da etiqueta de artesán para chegalo á de artista. Esta é a alfarería alternativa para sobrevivir, quer dicir que agora calquera vasixa desas é distinta, non hai ninguna igual, intento buscar novas líneas, buscar novas formas, pero bueno, desde un xogo de café hasta un cenicero, unha palloza, pero bueno, é algo que é superior a mí. Cando estou facendo este tipo de vasixas, a verdad que o de peces, pues, estou encantado, eu son unha persona distinta cando estou nisto. A historia de Niño de Águia é a sólida base na que o oleiro apoia a pervivencia do seu oficio. Estes son os fornos de Niño de Águia, os fornos que había tradicionales antigos árabes. Isto é o forno que se utilizaba esta xente para cocer. E eu penso que non me acordo de que estes fornos coceran, xa non me acordo. Eu penso que hai máis de 25-30 anos que non se fai ninguna fornada nestes fornos. E estamos pensando de que, bueno, cos alfareiros que quedan vellos, que ainda hai uns cuantos, pois intentar fazer unha fornada e para que quede un recordo de Niño de Águia daquela xente que máis ou menos fixo nestes fornos as fornadas, non? Xa vedes que hai trozos de barro, de cerámica, incluso, pois neste caso, supoño que sería, isto era o cudo, unha cunca, que vedes o color de Niño de Águia, o color que vos expliquei antes, amarelo verdoso. Mais aló do oficio, Agustín fai nos ver o valor cultural da artesanía. Bueno, pois mira, agora estamos no Museo de Alfarería que temos aquí en Niño de Águia, e isto pois é o máis importante de alfarería, non? E sobre todo da nosa cultura, porque isto realmente son vasixas que ten, algunha ten do ano 28, pero algunha destas ten bastante máis. Esta xarra supoño que a mellor ten sobre 100 anos ou por aí andará. Quer dicir, isto é a riqueza cultural do noso povo. Mira, estas vasixas que vemos aquí, que hai 2, 4, 6, 8, estas é dunha alfarería que xa está desaparecida, xa non hai ninguén. Está un poliño a 5 km de aquí que se chama Tioira, e realmente pois é unha pena que isto desaparece. Isto non utilizaba máis que o barro e sin esmalte. Este era a ola da auga, que era o máis característico da alfarería de Tioira. Eran unhas olas moi finiñas e ademais un color moi bonito. Agora xa non queda ninguén, xa prácticamente está desaparecida. Mira, esta fotografía foi feita haberá 5 anos e, bueno, aquí son todos os alfareiros que hai en Niño de Águia. Todos estes homes sabían traballar no barro, todos eran oleiros. Os máis vellos, algúns xa desapareceron, e os máis novos, pois, sabedes que son moi poucos, non? Pois, xa hai 4 ou 5 personas da miña edad que son os que seguimos co tema de alfarería, e aprendices, pois, non hai ningún. E, bueno, aí hai alfareiros que da alfarería tradicional eran moi bons oleiros, moi bons, que xa non quedamos agora desa xente, non? Agustín volve ao traballo. A acción das súas mans sobre o barro deixa prendado o espectador. E as pezas que crea son a mellor proba da vixencia do oficio para que no queira gozar. A finais do mes de abril, milleiros de persoas pasan cada día pola Praza Maior de Ribadavia. Acoden á Feira do Viño do Ribeiro, un produto fundamental na historia e a cultura desta comarca. Antonio Montero é un dos colleiteiros que participan cun posto na feira. A diferencia das adegas, os colleiteiros só producen viño con uva das súas propias vides. Estas ocupan 3 hectáreas á beira do encoro de Castrelo de Miño. Como moitos viticultores, Antonio está a trocar as cepas de Xerez por outras de Treixadura, Torrontés ou Godello, algunhas das variedades de uva autóctona que dan o mellor ribeiro. A adega de Antonio ocupa o baixo da casa familiar. Esta mañá toca visita de Julio, o enólogo desta e outras adegas da zona. Pois a verdade é que as bodegas cada ano están máis concienciadas de que necesitan un produto de calidade. Entón, notase que
o valor cualitativo do viño subiu moito nestes últimos anos. O sea, todo o mundo ten aceiro nas bodegas, toda a maquinaria de última xeneración, e a obtención dun produto final que este por encima da media é cada vez máis difícil. Porque aquí a bodega vosa empezaches a, digamos, cos temas de meter o aceiro e a maquinaria. 2 anos e medio, 3 anos. 2 anos e medio, 3. Claro, pero toda esta inversión... Porque digo un cambio, porque antes a xente non quería os viños tan filtrados, entonces tampouco non se podía elaborar tan ben coa escoba de madeira, e aquí estamos facendo o que é fermentación controlada, despois coas presas neumáticas, desfangados e todo isto para dar mellores calidades ao mercado. A comarca do Ribeiro está na confluencia dos ríos Miño, Avia e Arnoia. Entre eles, esténdense 3.000 hectáreas de viñedo traballadas por uns 6.000 viticultores. Janel comercializa os viños de Antonio, que forma parte da terceira xeración dunha familia de viticultores. O pai coñece ben a evolución do oficio, no que aínda se conservan as vellas cubas de madeira pros viños tintos. Creo que vamos en boa línea. A xente, o público agradece moito as novas técnicas de elaboración dos viños, busca moito máis a calidade, a presentación. En fin, teu pai podenos explicar a diferencia dos viños de antes aos viños de ahora. A xente está moi contenta cos viños agora. Bueno, os viños antes foíamos de outra forma. Claro, ou sea que teríamos aquí o carro cos bois, collíamos as uvas en tinos para cima das cubas, pisabas un fulano antes de vir a estrujadora, despois de a estrujadora. É que antes fermentábamolo nas cubas, un pouco, antes de salir a fermentación. Conforme empezaba a fermentación, se iba a prensa, porque non collese color o viño. Antes de acabar a fermentación? Non, conforme empezaba a fermentación, no principio. Deixábamolo uns días nas cubas, así. E, como agora, xa vai directamente sin ir ás cubas, xa non fermenta nada. Pero antes levábamos ese tema de... Vamos, era outra cousa de... Agora... É máis cómodo. E usted que opina da forma de elaborar o viño hoxe en día? Non, hoxe eu vexo máis cómodo, vamos, moito mellor. Antonio comparte experiencias con outros colleiteiros como José Estévez e José Meréns. O ambiente da feira espállase e a xente enche as rúas e as tabernas típicas como o Papuxa. Eu creo que a elaboración é un paso importante, o sea que se debe cuidar moito, aparte de seleccionar tamén a cepa e ir controlando xa a produción desde o primer momento. Creo que despois a elaboración é fundamental para ter unhos bons caldos e, pois... Claro, neso, pois, as cepas hai que mimalas desde pequenas, hai que, cando se está traballando nelas, hai que, como quen dice, casi falar con elas, as cepas. Eso dicía Homera, non? Eso dicía Homera, exactamente, que hai que falar cas cepas, e despois xa, pois, claro, que collelas en bo estado, e despois xa, pois... A elaboración é moi fundamental tamén, pero as dúas cousas teñen que ser fundamentales. Compaginadas unha cousa para que... Un dos complementos da feira é a cata oficial que se celebra na sede do Consello Regulador do Ribeiro. José Serrano é experto en viños do Ministerio de Agricultura e un dos catadores desta edición. El Ribeiro es una denominación de origen histórica, famosa ya en la Edad Media y en el siglo de oro. El Ribeiro posee un clima en el que se mezclan de forma muy afortunada los elementos climáticos mediterráneos y atlánticos, lo que constituye un medio especialmente favorable para la producción de uvas y elaboración de vinos de calidad. Os séculos XV e XVI foron os de maior esplendor para estes viños de longa historia. O futuro pódese degustar cada ano na Feira do Ribeiro. Eu creo que eu vexo moi bo futuro ao Ribeiro. Creo que merece un brindis, brindar por manteñendo estas calidades. Creo que temos un futuro moi extraordinario. Eso é o que esperamos. Venga, suerte.